O meu nome é Juan Sama, son o director do Instituto Perdouro de Burela. Unha das opcións dentro da oferta formativa do centro é a formación profesional. Contamos con 4 familias profesionais: administración, imaxe persoal, electricidade electrónica e fabricación mecánica. A nosa situación xeográfica no centro da Mariña favorece que recollamos alumnos ao longo de toda a comarca, dende o Vicedo ata Ribadeo e dende Foz ata Mondoñedo e a Pontenova. Tamén salimos fora da nosa comarca e chegamos a zoas de Asturias e da Terra Chá. Despois de estudiar a ESO, no IES San Rosendo de Mondoñedo, decidín facer o ciclo medio de xestión administrativa. Busquei varias ofertas e decidín ir para o IES Perdouro de Burela. Despois deso, visto o resultado, decidín facer o ciclo superior. No IES Perdouro impártense 2 ciclos de familia de administración. O ciclo medio de xestión administrativa, que se accede con cuarto da ESO ou ben a través dunha proba de acceso, e o ciclo superior de administración e finanzas, que se accede co bacharelato ou tamén con unha proba de acceso. No ciclo medio obtense o título de técnico en xestión administrativa e apréndese a realizar traballos de oficina elementais, mentras que no ciclo superior obtense o título de técnico superior en administración e finanzas. E fórmase ao alumno para que poida desempeñar labores administrativas de máis responsabilidade. Nestes ciclos, a enseñanza é eminentemente práctica. Realízanse todos os traballos a través de programas informáticos e cabe destacar que se lles enseña tamén como comportarse no traballo, así como técnicas para unha boa atención ao cliente. Fixen o ciclo superior de Administración e Finanzas no IES Perdouro, fixen as prácticas nunha empresa do sector inmobiliario e dende fai 2 meses estou dentro da mesma empresa no ramo da asesoría. O ciclo medio mecanizado ten un obxectivo, que é que os alumnos adquiran todas as habilidades e capacidades e lles permitan manexar as máquinas e ferramentas con destreza e en condicións de seguridade. Que facemos con estas máquinas? Con estas máquinas o que conseguimos é fabricar pezas partindo de un pedazo de material en bruto e guiándonos por un plano de fabricación onde venen especificadas todas as características que ten a peza, ou por unha peza de muestra moitas veces que nos traen para reparar ou para facer outra como a esa. Todos os outros vamos rebaixando o material e dándolle forma hasta deixalo na calidade requerida, especificada no plano ou coas medidas da peza de muestra. Cando se trata dun plano, estes planos non os facemos nosotros. Nosotros só temos que sabelos interpretar e logo despois planificar ben as distintas fases do traballo. Ao redor dun 70% das horas lectivas facémolas no taller, con clases prácticas manexando as máquinas anteriormente citadas, os tornos, fresadoras, rectificadoras. Esta máquina con la que trabajo es de control numérico y he aprendido en el ciclo de mecanizado del IES Perdouro. O control numérico é unha fabricación un pouco especial. Son máquinas de fabricación igual que as outras, pero traballan de maneira automatizada. Isto é, que están controladas por un programa informático, que nosotros mesmos o diseñamos. O introducimos na máquina, o simulamos, corriximos posibles desviacións que puderan haber, se é o caso que as haxa, e xa pasamos á ejecución da peza en sí. Matriculei mecanizado porque viñeron casi todos os meus colegas, porque das alternativas que había para seguir estudiando eran as que máis aparecían aos meus gustos. Aquí no Perdouro temos 2 ciclos de electrónica, o ciclo medio de equipos electrónicos de consumo e o ciclo superior de desenvolvemento de equipos electrónicos. Fundamentalmente, as ocupacións que van a ter os rapaces do ciclo medio vai a ser instalación de antenas, instalación de todo o que é o cableado de televisión, de teléfono en edificios, o que é tamén a preparación dos equipos dentro dos domicilios, por exemplo, sintonización de televisión, instalación de calquera equipo de son ou de imaxe. Tamén traballarán con equipos informáticos, tanto que a nivel usuario, realizar textos, imprimir, realizar gráficos, presentacións, como que é instalar o equipo a un usuario final. É un ciclo eminentemente práctico, donde sempre se va na parte teórica o mínimo posible a realización de prácticas. Unha vez acabada eso,
matriculeime no ciclo medio de electrónica. Visto que as expectativas era un bon ciclo, tendo en conta o que suxiren hoxe en día as empresas, quixeme matricular no ciclo superior. Para iso, metive a bacharelato, aproveino, e xa tive un acceso directo ao ciclo superior.